Os nenos e nenas galegas volveron a gozar hoxe xogando nos parques infantís, un feito que foi posible grazas á entrada de Galicia na nova normalidade, pero non todos os concellos puideron reabrir as zonas para os máis cativos. Os gobernos socialistas do Salnés e de Caldas critican a Xunta por enviar a normativa o sábado, culpando ao ente autonómico de falta de previsión. Moi apresurado, parece que é un afán político de dicir que se aperturan os parques infantís, pero toda a responsabilidade recae sobre os concellos, cando os concellos somos os que somos o parapeto de todo, temos que asumir todos a responsabilidade de aperturalos, dotalos de medios, e a Xunta único que fai é dictar normas apresuradas, con pouco tempo, pouco marxe de maniobra para poder abrir. É normal que moitos concellos non os abran, nós, porque xa fomos previsores, xa fixemos a limpieza a semana anterior, senón non os poderíamos abrir, porque limpiar a fondo todos os parques infantiles nun día, nun domingo, é imposible. Concellos como o de Vilagarcía anunciaron que non abrirán os parques ata que non poida garantir as medidas sanitarias impostas pola Consellería de Sanidade. Unhas condicións que os socialistas do Salnés e de Caldas tamén advirten que son moi custosas para os concellos. E sobre todo a falta de medios. Nós temos que destinar un operario todas as mañás a limpiar todos os parques infantiles, tanto do concello como das parroquias. Estamos falando de máis de media dúcia de parques infantís e parques biosaudables. Non temos medios, non nos facilitaron hidroxel, nin nos facilitaron os postes, nin polo menos son de mercalos ese tipo de hidroxel. Hai que ter en conta que son postes que van a estar instalados onde xogan nenos. Hai que ter moita precaución para que eses nenos pois non beban o hidroxel ou non fagan un mal uso del. Outra das medidas criticadas polos gobernos socialistas é a da limitación do aforo dos parques infantís. Para poder cumprir con esta normativa, os concellos apelan á responsabilidade dos pais. Colocamos cartéis de información nas entradas aos parques para que a xente sepa o que ten que facer e, lóxicamente, apelamos á responsabilidade dos adultos que veñan cos nenos para que laven as mans e desinfecten antes de utilizar os parques, os xogos. Tamén, hoxe, ante máxima demanda, pois vámonos a abrir. Os concellos piden paciencia ás nais e pais por non poder abrir os parques infantís ou por abrilos sen cumprir con todos os requirimentos. Todos aseguran estar traballando para garantir a seguridade nos espazos infantís o antes posible.